Bueno, estou en Ourense, vou a ter un intercambio de opinións acerca do futuro, bueno, do sistema financiero galego, vamos a decir, con un grupo de traballadores é a resultante da, fin, das caixas galegas Nova Caixa Banco. No? É conocida a opinión do Bloque Nacionalista Galego, é a nosa posición. Dende logo, hubo un desexo político, no, de acabar coas caixas como tales, de proceder a súa privatización e bancarización. Eso fíxose desde logo co acordo do Partido Popular e o Partido Socialista. O Partido Socialista, dende logo, no goberno anterior, bueno, baixo o seu mandato, pois se puxo en marcha o FROB, se puxo en marcha as normas que modificaron as condicións de fusións das caixas, etc., etc. E o señor presidente da Xunta, pois, tirou a toalla frente a esta situación e acabou aceptando, bueno, a fusión, de maneira que acabou en aquela Nova Caixa Banco, digo en aquela porque cada día non sabemos en que situación diferente está, donde deu como un triunfo que a caixa, a fusión das caixas ou a caixa fusionada tivera o 7% do control dese novo, en fin, desa nova entidade. Bueno, nós, como é sabido tamén, estamos absolutamente convencidos de que esa entidade acabará vendida a precio de saldo, desaparece o centro de decisión do noso país, perderemos servicios bancarios, sobre todo en entidades de poboación menores, se perderá unha gran cantidad de emprego, etc., etc. ¿No? Para nós, polo tanto, a saída a esta situación non é outra que avanzar decididamente cara a unha banca pública galega. Nos temos feito propostas non atendidas do tenor de que desta entidade resultante, na medida en que o FROB é propietario mayoritario, por lo tanto con capital público de esa entidad, bueno, fuera a Xunta de Galicia quien se fixera cargo de ese capital, acabase controlando a mayoría y cando menos nos permitiera ter unha entidade pois pública ou semipública con centro de decisión no noso país. Bueno, as cousas non van por aí e dende logo pois nós temos que insistir que a solución para o noso país sigue sendo banca pública galega, ¿no? De maneira que este con centro de decisión naturalmente aquí e que sirva para financiar o noso tecido productivo, ¿no? Esta é a nosa posición e intercambiaremos pois opinións cos compañeiros que hoxe pois estarán con nós, ¿no?